no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar que comezaremos en Rianxo, onde os mariscadores se viron obrigados a aprazar a apertura da campaña por mor da mortaldade do bivalvo. Estaremos tamén en Boiro para falarlles da renovación dos distintivos Q de calidade en 3 praias. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Os mariscadores de Rianxo volverán ao traballo o luns día 16. A confraría viuse obrigada a retrasar a apertura da campaña ante a elevada mortaldade de marisco pola baixada da salinidade nas augas. A Conselleira do Mar participou na xornada sectorial sobre o Plan Estratégico de Náutica Recreativa. Boiro volverá a contar un ano máis en 3 dos seus areais co distintivo Q de calidade turística nas praias de Carragueiros, Mañóns e a Retorta. Os mariscadores de Rianxo volverán a faenar o próximo luns día 16. A baixada da salinidade nas augas por mor das chuvias provocou a mortaldade do marisco. As persistentes chuvias dos últimos meses tiveron consecuencias moi prexudiciais nas concesións marisqueiras de Rianxo. O exceso de auga doce provocou a mortaldade da ameixa naquelas zonas de menor calado. Ante esta situación, a Asamblea de Socios decidiu retrasar a apertura da campaña que finalmente se iniciará o luns 16 de abril. No mostreo salía que a ameixa babosa morreu toda, o que é na zona de baixo da Sebeira, que chamamos nós. A babosa estaba toda morta e a japónica estaba así un pouquiño algo débil. Por iso convocamos con urgencia o que aos socios para falar con eles. Nós tiñamos unha idea clara do que queríamos, xa o que a Xunta Xeral decidiuse de comentar cos socios a ver que decisión tomaban eles tamén. Na reunión saleu que era mellor esperar unha semana máis para que morrera a ameixa que estaba media tocada, en vez de andar a remexer o que cría e todo eso por a baixa salinidade, de deixala estar para non facer máis daño do que podíamos ganar. Nos próximos días a confraría decidirá tamén o lugar de traballo. Probablemente comezarán a faenar nas zonas menos afectadas pola baixada da salinidade para garantir mellores resultados neste inicio onde os topes aínda son bastante baixos. Ora que si vamos barajar é se é conveniente abrir esa zona polo tema das previsións que hai de chuvia ou se non ir a unha zona onde hai máis calado de agua e que hai menos riesgo de poder matar máis abeixa. Que contábamos con zonas onde había algo de cría e había algo de babosa que contábamos a mellor con traballar 15 ou 20 días, máis ou menos, uns topes un pouquinho baixos ao principio de campaña, e así que condiciona porque agora temos que ir mirar as outras zonas que temos a ver o daño que pudo causar estas aguas dulces, porque nós aquí en Rianxo, ao ser a desembocadura, temos moi pouco calado de agua, e que a agua que está caendo temos medo a que poida morrer en algunhas zonas máis tamén o que a ameixa. A mortaldade de bivalvo ven condicionar o arranque da actividade que se soe iniciar a principios de abril, despois do peche dunha mala campaña do libre marisqueo. Queríamos abrir xa a principios por ese motivo, porque víamos que a campaña do libre marisqueo foi un desastre. De enero, febrero a marzo, a xente, por menos que acudía aos lombos do Ulla, non ganaba, quedabanlle limpos 600 ou 700 euros como moito, si quedaban. Depois de pagar a súa social, gastos e todo, non se ganou moito. E nós vemos que a xente que se dedica a isto, que sí que vemos que está apretada, vemos que é necesario poder abrir para que podan ganar un pouco o día a día, senón vanse ver moi apurados. E mentres en Rianxo prepáranse para volver ao traballo na Pobra, están a realizar xa as mostraxes de cara á apertura da campaña que podería darse a principios de maio.
Tralo peche da campaña do libre marisqueo con resultados peores dos desexados, a Confraría da Pobra traballa xa coa vista posta no inicio da actividade nas súas autorizacións. A próxima semana realizaránse as mostraxes para coñecer o estado dos bancos, co fin de abrir a campaña o día 2 de maio. A mediados deste mes, cando tocan as mareas, iremos facelo a mostraxe de todos os anos e supónse que o 2 de maio abriremos e a ver como sale a campaña, porque isto é terminar unha e empezar outra case. Dende o Pósito agardan alo menos alcanzar resultados similares aos do pasado ano, cando a centralización das vendas en Ribeira axudou a subir o prezo. Ademais, teñen grandes expectativas postas nas zonas que están a rexenerar con aporte de áridos, aínda que quizáis haxa que agardar a próxima campaña para que ese marisco alcance tamaño comercial. E se fora como a do ano pasado se afirmaba, sempre intentando mellorar. Temos ora aí tamén un areo grande que se botou ora en novembro, e eu xa conto que haba algo para o 19, xa este ano non, pero para o 19 conto que a ver se podemos. E estamos pedindo outro, porque claro, xa temos aquí a problemática do muelle do peirao de sempre, e a cuestión é facer máis terrenos onde quedaron inutilizados polo cambio das corrientes. Entón sería cuestión de cada ano facerse a idea de que hai que facer un areo, e se eses areos van para arriba, que non teñen por que non ir, a ver se podemos levantar un pouco de cabeza nesta cofradía. A Conselleira do Mar participou na xornada sectorial sobre o Plan Estratégico da Náutica Recreativa. A intención da Xunta é achegar esta actividade á cidadanía. Nos últimos 4 anos, os tránsitos nos portos deportivos de Galicia acadaron un incremento do 30%. Estas cifras constatan a consolidación dunha actividade de gran impacto económico para o sector, así como para todo o tecido económico das vilas e comarcas onde se emprazan as instalacións portuarias. Ante os bons resultados do Plan Estratégico da Náutica Recreativa 2012-2020, a Xunta de Galicia traballa xa na segunda fase, con horizonte en 2028. A Administración e o sector seguirán a colaborar para achegar esta actividade á cidadanía, despertando o seu interese a través de portos atractivos, accesibles e modernos. Sigamos a traballar como hasta agora, facendo que os nosos portos sexan atractivos e amigables, accesibles e modernos e, por ende, máis visitables. Acheguemos o mar e todas as súas bondades á nosa comunidade. Os nosos portos albergan un mundo cheo de posibilidades, no que o máis complicado de acadar xa o temos, o enclave perfecto. É o nosa labor e é a nosa prioridade achegar á cidadanía unha actividade para moitos descoñecida e facer espertar o interés por navegar. Pero tamén non é só a nosa obrigación, senón que tamén é o noso compromiso. Daí a necesidade de reorganizar o sistema portuario e o modelo de taxas, así como a creación de novas prazas de amarre que incrementen a oferta na comunidade. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O Concello de Boiro volverá a contar este verán con 3 bandeiras Q de calidade. As praias da Retorta, Mañóns e Carragueiros renovan este distintivo. Un ano máis o distintivo Q de calidade turística que outorga o Instituto para a Calidade Turística Española volverá a ondear en 3 dos areais de Boiro, Carragueiros, Mañóns e a Retorta. O alcalde, Xoán Xosé Dieste, destacou a importancia desta acreditación, que mide a calidade das praias e os seus servizos, debendo cumprirse ademais unha auditoría anual exhaustiva, na que, entre outros aspectos, se inspeccionan a seguridade, a limpeza e o coidado do medio ambiente. Un ano máis, pois, o Concello de Boiro pois aproba a asignatura e pasa todas as auditorías para que lle outorguen o que son as 3 Q de calidade que temos en estes momentos, que son as Q de calidade da praia de Carragueiros, da Retorta e de Mañóns. Evidentemente se entra dentro da línea estratégica do Concello de Boiro de ter
playas de calidade, aguas de calidade e sempre buscando a excelencia. A excelencia é o que nos dá acreditacións para que as nosas playas sexan desde o punto de vista publicitario, sean un referente, teñan un aval como eco de calidade, ou ben as 6 bandeiras azules que temos en playas, ou que son ao final 9 en total, porque temos Sendeiro Azul, Centro Azul, temos un náutico con bandeira azul, temos tamén un náutico con cu de calidade, pois ser un referente dentro da calidade, non? E este quixo tamén contestar aos distintos grupos de oposición que nas últimas semanas se queixaban da existencia de vertidos de fecais ao mar. Segundo el, trátase de feitos puntuais que o Concello está tratando de correxir, investindo numerosos fondos en arranxar unha rede xeral anticuada e con numerosos problemas. O Concello de Boiro tamén leva acadado casi 3 millóns de euros de inversións en saneamentos con fondos propios, que é algo histórico en Boiro porque nos encontramos unha rede totalmente colapsada e anticuada. Aí están os saneamentos que estamos facendo no núcleo integral, no núcleo de Escarabote, que é o separativo de pluviais e de fecais, o que estamos facendo na Avenida da Constitución, Francisco del Río Romero, Severo Ochoa, Estatuto de Galicia, ahora estamos co Obra do Rei Obreiro, que é importantísimo para evitar eses colapsos que estamos tendo na rede de saneamento, que é unha rede antigua que ningún goberno tuvo a valentía de facer. Sí, se fixo o colector general, pero temos Cabo de Cruz, temos Escarabote con alcantarillados de hai 50 anos e sin separativo. Que quer dicir que eso? Que o que está pasando en estos momentos no tanque de Tormentos ou no interceptor que lle chaman do Saltiño é que todas estas aguas, porque estamos tendo un ano de chuvias como hai 40 anos que non se daba. Que pasa? Colapsa toda a rede. Entonces temos un problema estructural no tanque de Tormentas e temos un problema de un concepto de saneamento moi anticuado que estamos modernizando. O tanque de Tormentas ten un problema estructural porque ten un defecto de obra importante que nos damos conta que entra o mar directamente ao tanque de Tormentas. Cando veñen todas estas venidas de aguas de pluviales e de choivas que se xuntan por a mala infraestructura que temos cas aguas de fecales, ao entrar agua do mar, eso foi como un volumen tremendo que fai que rebente todo e sala todo por ese burato mal conceptuado. Segundo el, estas denuncias, flaco favor lle fan tamén a imaxe do Concello e o sector que vive do mar. Pero como se defende aos mariscadores? Dicindo que están faenando nun sitio limpio que está acreditado que teñen 6 bandeiras azules, 3 cruz de calidad, por un momento puntual, fastidiar todo o que é o orgullo dos mariscadores do Boiro, a tradición marisqueira de Boiro poñela en tela de xuicio. Cando sabemos todos o que foi a ría, hai 40 anos que todos nos criamos onde nos criamos, temos a mellor ría, a mellor saneada. Que ten defectos? Sí. Que temos problemas puntuales? Sí. Que temos que correxir certos defectos? Porque a xestión deses pozos de bombeo non as leva o Ayuntamiento. É responsabilidade do Ayuntamiento. Leva unha empresa que entrou aquí no ano 94. Coas novidades na política de descartes, iniciamos o noso apartado das breves. Galicia apoia a España na petición á Unión Europea de deixarse en efecto a normativa que regula o desembarco dos descartes para a flota artesanal. Foi un dos aspectos acordados no Consello Consultivo de Política Pesqueira para Asuntos Comunitarios, o que asistiu a conselleira do Mar, Rosa Quintana, no que se decidiu realizar unha declaración para modificar o artigo do Regulamento Europeo de Medidas Técnicas relativo aos descartes. Neste sentido, Rosa Quintana explicou que Galicia sempre apuntou que a decisión de política de descartes cero tomouse precipitadamente, sen ter feito os estudos correspondentes e sen ter en conta as pesquerías multiespecíficas, nas que traballa boa parte da flota galega. Por esta razón, agarda que se sumen máis estados membros a esta declaración, para como mínimo deixarse en efecto a obriga de desembarque de capturas para a flota artesanal, que traballa en caladoiros onde hai variedade de especies. En relación a esta obriga para a flota artesanal, a titular do Mar advertiu tamén que o feito de aplicala tal e como está no regulamento podería supor que non se poida desenvolver a actividade. Outro dos puntos abordados no Consello Consultivo foi a proposta de regulamento sobre o Plan Plurianual para as poboacións de peixes nas augas occidentais que fixo a Comisión Europea. Unha proposta de plan que, segundo a titular de Mar, Galicia e España aceptan para traballar sobre ela co obxectivo de mellorala. Neste sentido, explicou que Galicia trasladará á Secretaría Xeral de Pesca do Ministerio as súas consideracións ao respecto. Non obstante, Rosa Quintana aclarou que Galicia sempre defendeu a necesidade de contar con 2 plans, un para a zona norte e outro para a zona sur,
debido a que as flotas que faenan en ambas zonas son diferentes e faenan de xeito distinto. Bo balance na convocatoria de Permes cun total de 143 no que levamos de ano. Así, dentro da prioridade de crear emprego no mar, e máis concretamente no sector marisqueiro, a Xunta publicou a convocatoria de 113 prazas para o marisqueo a pé, 7 a flote, 18 de percebe a pé, 3 de poliquetos a pé e 2 de solénidos, que inclúen Navalle Longueirón, a flote. O incremento do número de persoas que se dedican ao marisqueo a pé é unha das liñas fundamentais nas que leva traballando a Consellería do Mar nestes últimos anos, nos eidos ambiental, social e económico, de cara a garantir o relevo xeracional. Neste sentido, a Consellería do Mar seguirá apostando por aumentar o número de prazas no marisqueo e por cubrir as prazas daquelas persoas que se van xubilando, dando relevo así xeracional a este sector e recuperando esta actividade como fonte de emprego nas zonas costeiras. O CETMAR está a participar no taller sobre a reciclaxe de aparellos de pesca perdidos que se celebra durante toda esta semana en Alemania no marco do proxecto Marelit, financiado polo Programa Europeo Interreg Baltic. O Centro Tecnolóxico do Mar tomará parte neste obradoiro para expoñer a súa experiencia en accións de recollida e xestión do lixo mariño, incluindo aparellos de pesca levadas a cabo en colaboración co sector pesqueiro e portuario durante os últimos 10 anos. A participación neste taller será ademais unha oportunidade para compartir ideas e mellorar os coñecementos na materia, xa que nel participan algúns dos principais actores, públicos e privados, no campo da xestión e reciclaxe de redes de pesca en Europa. Así, nestes días abordaránse temáticas relacionadas coa xestión e infraestructura portuaria. Tamén como abordar a problemática da acumulación destes residuos, prevención e retirada dos mesmos, a variación das opcións técnicas de reciclaxe das redes de pesca e posta en práctica das mesmas en Europa. Pois así poñemos o punto final do noso programa de esta semana. Tan só nos queda despedirnos, lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora, aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.